sabemos que efectivamente temos que conseguir ese relevo xeracional. Temos moitas alternativas diferentes, non? Desde ter unha formación profesional e dual que permita máis a transición en moitos procesos donde a formación ca persoa que xa está no posto de traballo, dar máis responsabilidade ao talento sénior, intentar que participen nun proceso de formativo cas persoas que se incorporen. Temos que traballar tamén en mellorar as condicións de vida e o bienestar e non só preocuparnos en ter emprego. E despois, a última día, que sei que menos gusta, pois seguramente teñamos que alongar a vida laboral, efectivamente profesións onde as condicións físicas provocan que efectivamente non se poda manter a partir de unha determinada idade, pero sí que facelo de algún xeito voluntario ou unhas xubilacións parciais. Bueno, estamos dando cuenta del grave problema que hay en cuanto al relevo generacional en los negocios. Había que atacarlo primero desde el punto de vista educativo, a los jóvenes de alguna manera se le ilustre en lo que es un negocio, ¿no? Y todo lo que es pues, el beneficio que obtienen al final de ser tu propio jefe, ¿no? Creemos que es muy importante en este momento todo tipo de ayudas que hay desde las administraciones públicas, que siempre ayuda a que la gente se anime a que se haga autónoma, más talento, más gente cualificada. Pues estamos intentando motivar y queremos que a través del ser autónomo y de la iniciativa privada y del ser empresario pues puedan lograr su objetivo. Temos un problema demográfico que máis que de sobra coñecido. Desde a Xunta de Galicia o que estamos diseñando unha serie de programas que poidan empezar a aportar e a chegar medidas para revertir esta situación. Son moitos os sectores que se atopan con este tema de relevo xeracional e máis se lo engadimos pois vencellado ao mundo rural. Iniciativas que pasan por políticas públicas deseñadas tendo en conta a nosa condicionante de dispersión xeográfica e tamén a necesidade de recursos e servizos que fagan atractivo a chegarse ao rural, a vivir no rural e, consecuentemente, a traballar no rural. Creo que a labor da área de empleo no entorno rural vai da man do resto de entidades que viven nela. É un traballo que se ten que centrar moito na parte de integración e de inserción sociolaboral das persoas. Ten que ser un traballo que se enfoque ao asentamento de nova poboación no rural e de proxectos como que xa desenvolvemos no seu momento, de Muxindo Futuro, no que conseguimos que 5 participantes do programa de solicitantes de asilo conseguiran un traballo, conseguiran integrarse, conseguiran establecerse no entorno rural. O primeiro que considero que hai que facer para xerar emprego e crear arraigo, mostrar todas as oportunidades e posibilidades que aquí existen, que son moitas, pero por algunha razón as temos invisibilizadas. Neste mundo no que cada vez hai máis comunicacións e cada vez estamos máis illados e necesitamos volver a humanizar eses procesos e encontrarnos entre nós. É o que intenta facer Vacantes.gal, que é unha plataforma que quere ser un directorio de persoas que viven no rural, queren quedarse ou que queren vir a vivir ao rural. Para poder quedarse aquí hai que ter emprego, ter unha vivenda e, sobre todo, hai que sentirse parte da comunidade. E que mellor maneira de conocer o sitio ao que queres ir que falar con xente que de verdade vive aí e é dai. Creo que Vacantes cumple moi ben esas redes que hai que tender para poder chegar a todo. O VICA quixo poñer en marcha a Escola de Pastores de Galicia para visibilizar o traballo do gandeiro. Queríamos dar unha formación para os gandeiros de ovino e caprino porque pois é a gandería máis relegada, a máis reducida e menos profesionalizada de Galicia. O proxecto fixo un efecto chamada, é dicir, acaparamos a atención dos concellos nos que o puxemos en práctica. Todo este atractivo de que, por exemplo, a un concello de 500 habitantes cheguemos 30 persoas un día, vímolo como unha oportunidade pois, para crear ese emprego que falta, que é o que ten que dar esas oportunidades para que na realidade a xente se quede neses lugares despoboados. É moi importante que haxa un relevo xeracional. Estes oficios son oficios meramente familiares porque esta xente traballaba no campo e traballa na alfarería. E é moi importante porque estamos falando dun oficio con moita tradición, porque é o oficio máis bello do mundo, é o oficio onde desde Homo sapiens para aquí foi o sustento da humanidade. Debería ter un lugar máis específico e especial na sociedade, non sería un desprecio. Melloramos moito, melloramos moito. Por suerte, se valora cada vez máis, pero hai moito que cambiar. Apreciar o noso que temos unha Galicia extraordinaria e hai un oficio, é como unha carreira, 5 anos mínimo para vivir dil e despois, se queres traballar, aí tes un mundo impresionante.